Moi bo día a todas e a todos. Estamos aquí para presentar o 15º certame de danza intercentros, en unha programación destinado ao público infantil e juvenil. Se ve unha longa trayectoria no Concello, como atestigua que se xa a 15ª edición que se celebra para alumnado tanto de educación infantil como primaria e secundaria, o que se forma cos diversos centros de Santiago que permiten, bueno, pues, chegar a facer un festival dunhas características polo seu volume pois moi interesantes e sobre todo tamén pois polo traballo que se lle adica, en canto tamén o que implica desde o punto de vista de expresión e traballo corporal a danza para os nenos, non? De elasticidade, expresión, resistencia, forza, traballase todos os ámbitos que habitualmente se dedican en educación física, pero unha disciplina plástica e artística máis intensa. Neste ano contamos con 11 centros que participan nel. 5 deles son centros de educación infantil e primaria, e os outros son institutos de educación secundaria de todo Santiago, e tamén algúns da Redonda, como o CIP de Pedrouzos, que se atopa en Brión. Total de bailaríns participantes é de 96, con preto de 1000 persoas asistentes previstas para o 19 de xuño. Bueno, tampouco quero esgotar, porque realmente quen coñece en profundidade como se traballou no programa, como se coordina os centros que participan nel, como se chega a estar en situación de poder proxectar nun escenario o traballo de todos os centros, realmente Beatriz, así que te dou a palabra para que contes un poquinho máis polo detalle. Bueno, hola, bo día, eu son Beatriz Viñal, son a profe de danza do CEIP López Ferreiro, e tamén a encargada de organizar, xunto coa colaboración do Departamento de Educación, este 15º certame de danza intercentros. Tiña que ter sido o 17º, pero, bueno, aconteceu esta pandemia que desbaratou un pouco o mundo, e precisamente por iso, porque levamos agardando estes 2 anos para voltar á escena, estamos, bueno, inmensamente felices, que como vos estamos expectantes. Bueno, as cousas a verdade é que cambiaron moito nestes últimos anos. As actividades extraescolares están tentando aínda manterse un pouco a flote. Parecíame importante mencionar isto tamén, non? Porque, bueno, pois co tema das restriccións tivemos que cambiar moito os formatos de clase e transitar tamén o medo, non? Que había moito pois nas familias tamén, notámoslo moito así comentando entre profes. Bueno, moitas familias sí que é verdade que abandonaron nestes anos temporalmente a actividade de danza, bueno, e as outras en xeral, as actividades extraescolares, e tamén algunhas das profes coas que contábamos, as profes de sempre, bueno, reestructuraron a súa orientación profesional neste impas da pandemia. Pero a semente que plantamos no 2005, co programa Compostela en Danza, do que este certame forma parte, pois, bueno, que foi medrando pouco a pouco durante todos estes anos, consolidándose como ese único programa de danza dirixido especialmente a, bueno, a ensinanza pública. Pois, alegrame dicir que esa semente sigue viva e por iso estamos agora aquí despois deste parón. Este evento, dende o noso punto de vista, pois non podía desaparecer, porque supón, como ben comentabas ti, Rubén, por unha parte unha experiencia educativa moi enriquecedora para o alumnado, por outro lado tamén unha experiencia persoal para todas as nenas e nenos que participan, porque, bueno, teñen a oportunidade de coñecer, relacionarse co grupo de iguais que tamén practica danza, e tamén outra parte que agora escoitarte pensaba, non? Como conecta a danza coas emocións, aparte de toda esa parte técnica, que traballo emocional facemos a través da danza e que tan interesante precisamente agora incidir un pouco nisto. Nesas outros linguaxes, pois a música, a danza, bueno, pois esta parte terapéutica, por dicirlo de alguna maneira. Este certame reúne, finalmente son 100 familias, subimos un pouquiño así ao final, animáronse algúns máis. Eso, pois, alumnado entre 3 e 18 anos, dos centros que comentou Rubén. Participamos este ano 3 profes, que somos Beatriz Lorenzo, Jon Balanta Lucumi
Beatriz Viñal, que son eu. E, ademais, contamos coa colaboración especial de Ana Martínez, que é unha rapaza que hoxe é bailarina dunha compañía profesional de aquí de Santiago, da compañía de Kintsugi, que participou, pois leva participando dende o primeiro certame, entón vai acudir pois este ano un pouco así para celebrar o 15º de algún xeito. E, bueno, os datos son os que tedes, será o domingo ás 7 da tarde na sala Ángel Braje. As entradas son de balde, ainda que prevemos que haxa moita xente, haberá entradas disponibles na taquilla dende unha hora antes. E xa para rematar e non enrollarme, que imos fora de tempo, gustaríame facer un chamamento a todas aqueles profes que non participan cos seus grupos neste curso, pois, que non o dubiden para o vindeiro curso, tamén as AMPAs e as empresas que xestionan as actividades, que faciliten esta información, que trasladen a información ás súas equipas de profes. Polo importante de facer rede, e en calquer caso, pois todos os centros poderían solicitar máis info, profes directamente, AMPAs, a través do mail compostelaendanza@gmail.com. Se o facedes notar, agradezovelo. Ou tamén, exactamente, a través do Departamento de Educación. Estaremos encantadas de contar con novos grupos para as vindeiras edicións. Comentarios son 14 actuacións, as que previstas, non? Verdade. Sempre quedan datos. Sí, temos 14 actuacións, non hai programa, como comentábamos antes, físico, pero de algún xeito ali haberá unha presentación na que veredes. Os estilos son variados. Sí, importante incidir o que decía Bea antes, non? O certamen de danza naceu con esa pretensión sempre de apoiar o tema da disciplina da danza en Santiago, que sabíamos que había moitísimo interese e de alguma maneira a oportunidade de vehiculizar ese interese de traballar o tema da danza, os temas artísticos, sempre é un tema que nos preocupaba especialmente no Departamento de Educación, incluso para tamén vincular con todas a Escola Municipal de Música, que tamén traballa moi profundamente todo o que son esas disciplinas, de alguma maneira conectar todos os programas, estas accións e servicios que presta o Departamento de Educación, estar sempre vehiculizados e vinculados entre sí. Entón, realmente, esas propostas que hai como actividades extraescolares, esas actividades que se fan fora do horario lectivo, que tiveran de alguma maneira unha visibilización nun certamen. E ese traballo durante todo o curso que se poda poñer en valor un día de final de curso e por eso facelo no Auditorio de Galicia, nun espacio profesional e aportando todos os medios profesionais que podamos. Entón, realmente non vamos a ver un certamen escolar, é un tema que sempre insistimos, vamos a ver realmente un espectáculo de danza desenvolvido por profesionais que están traballando neste mundo, que se dedican a isto e que está realizado por nenos e nenas pequenos, pero sempre, unha cosa que sempre nos excepcionaba era que se faga desde o punto de vista profesional, non vai a ser un festival de cole, non é unha actividade de colexio, con todos os méritos que ten un cole, pero na medida en que esta relación entre Beatriz Viñal e o Departamento de Educación leva moitos anos, desde o primeiro momento se traballou nesa liña, é dicir, de facer algo profesional. Por eso estamos nós como institución municipal involucrados no apoio deste tipo de iniciativas para que algo que podía ser un poquinho máis amateur, que sigue sendo amateur, pero que tiveran o apoio institucional para que tivera a calidade que merece, despois de tantos meses de traballo e de esforzo por parte de moitas persoas. E efectivamente, para nós é importante tamén facer ese chamamento, insistir no chamamento de que as familias e aquelas entidades, asociacións que teñen en mente facer programas de danza ou actividades de danza nos centros educativos, que saiban que estamos abertos a acollelos e entonces, como nós empezaremos no curso que ven, a principios de curso, xa a organizar e preparar o próximo certamen, o 16ª edición, pois sí que queremos saber un pouco a que aternos, que grupos se poden adherir a eles para empezar xa a proxectalo con tempo. Non sei se hai alguna preguntinha sobre este tema, alguna intervención aí. Agradecer a presenza dos nosos ben queridos xornalistas que acuden
se non hai tampouco ninguna por web, pois levantamos sesión e pedimos a incorporación a Fernando. Sí, bos días a todas e a todos. Continuamos aquí coa Escola Municipal de Música para presentar tres eixos do traballo que levamos adiante durante este curso. O primeiro é o resumo das actividades que levamos a cabo durante este ano, con especial desenvolvemento daquelas que van a máis alá das aulas ordinarias, daquelas actividades que se fixeron, como o de reparación de clarinete, que é moi vistoso, entre outras que veremos a continuación. Outra que ten unha gran expectación por parte das familias, porque é a gran ocasión para escoitar o concerto final, que é o de final de curso deste ano da Escola Municipal de Música, e inaugurar a sección de novidades, por lo menos nun sentido programático, que por primeira vez na súa historia, dende que abriu, a Escola Municipal de Música desenvolverá un programa de verán. Tradicionalmente funcionamos sempre cunha programación de ciclo académico asimilado ao ciclo lectivo habitual de setembro a xuño, e este ano decidimos facer, así se preveu no contrato que saiu anteriormente, unha programación de verán destinada fundamentalmente ao público infantil e xuvenil do Concello. Entón, eu creo que podemos comenzar co resumo de actividades e ordenamos para facer a presentación co PPT. Moi ben, bo día, grazas a todos por vir hoxe aquí. A primeira actividade que vimos a recordar foi unha conferencia impartida polo violonchelista e musicólogo Guillermo Turina, que é un especialista en música antiga. Ofreceunos unha conferencia concerto xunto co xefe de estudios da Escola Municipal de Música, Guillermo Alzugaray, un pouco sobre a evolución do violonchelo no século XVIII e as profundas influencias italianas que sufreu este instrumento. A segunda delas, breve historia da música clásica, non é máis ni menos que un divertimento, é un achegamento á música a través do humor para todos os públicos, donde o alumnado máis cativo da Escola Municipal de Música poido disfrutar destes dous grandes artistas que son Fran Rey e Félix Rodríguez, que nos fixeron pasar un rato maravilloso. A seguinte é o Día Internacional do Neno. A Escola Municipal de Música foi invitada a participar neste Día Internacional do Neno, donde participou a orquestra, e o lugar foi o auditorio da Xunta de Galicia en San Caetano. Continuamos cunha serie de microconcertos que se fan na Escola Municipal de Música. Sempre participamos e facemos estes concertos facendo coincidir coa patrona dos músicos. Utilizamos as zonas comuns do edificio, donde aí podes escoitar un neniño tocando a trompeta, outros tocando algo moi bonito, moi agradable. Continuamos tamén coas audicións do primeiro
trimestre. Bueno, aquí únicamente indicar que en cada trimestre a Escola Municipal de Música organiza a súa semana de audicións onde os rapaces e rapazas poden demostrar todo aprendido ao longo de todo ese trimestre e compartilo tamén coas súas familias nesa semana de audicións. Fixemos tamén unha campaña de recollida de alimentos por segundo ano consecutivo, neste caso tamén en colaboración coa Escola de Altos Estudios Musicais de Galicia, que foi un absoluto éxito, e esperamos poder continuar, seguir facendo este tipo de actuacións. O seguinte foi un concerto na aula hospitalaria, que foi o 16 de febreiro, onde o alumnado de arpa puido ir a aula hospitalaria a compartir un pouco a súa música e o que vimos facendo na Escola Municipal de Música cos nenos e as nenas que están ali ingresados, os nenos e as nenas e as súas familias, un concerto bastante emotivo. O seguinte que fixemos na escola foi o Festival de Nadal, que tivo lugar no Auditorio de Galicia o venres 17 de decembro, e aí participaron todas as agrupacións da Escola Municipal de Música. O seguinte foi o ciclo de sesións didácticas nas escolas infantís de música municipais, onde varios profesores e profesoras da Escola Municipal de Música se achegaron ás escolas infantís a facer un conto musical e enseñar un pouco do traballo que se fai na Escola Municipal de Música e animar a eses alumnos e alumnas a que se matriculen e poidan participar de algo tan maravilloso como é a ensinanza musical. Fixemos outro concerto na aula hospitalaria, neste caso impartido polo noso profesor de guitarra, Marcos Teira, como podes observar na pantalla, e tamén celebramos e conmemoramos o Día de Rosalía con alumnos de gaita, de percusión e os máis cativos e cativas da Escola Municipal de Música, o alumnado de Música e Movimento, diante do Monumento de Rosalía no Parque da Alameda. Tamén fixemos un ciclo de sesións didácticas, neste caso para os CEIP de Santiago, co conto A viaxe de Lurra, con Sofía Espiñeira e todo o profesorado da Escola Municipal de Música, nas instalacións da Escola Municipal de Música. Era importante, neste caso, co Departamento de Educación, que foran os centros educativos os que viñeran as instalacións que o Concello de Santiago pon a disposición da súa veciñanza para algo tan importante como son os estudios musicais. E foi a primeira vez que puderon vir ali, foi un auténtico éxito, sin dúda. E o segundo, o que facía, bueno, continuamos tamén cas audicións do segundo trimestre, que se foron do 29 de marzo ao 1 de abril, e, como decía antes Rubén, este curso de introducción á tecnoloxía, mantemento e reparación do clarinete, impartido polo noso profesor de clarinete, Pablo Pascual. Fixemos tamén un obradoiro de sons da natureza. A actividade esta desenvolveuse no Museo de Historia Natural, consisteu nunha visita guiada, onde o alumnado da orquestriña puido poñer sons aos diferentes elementos da natureza que se iban atopando nesta visita. Foi un éxito onde as familias dos propios alumnos da orquestriña puideron participar, e a verdad que quedou algo moi bonito, e posiblemente para o próximo curso poidamos organizar algo tamén nese sentido. Sí que quero destacar que de que todas as actividades son excelentes aí, pois houve unha excelente visión por parte do profesorado da escola e vos en particular, porque aínda que son habituais as intervencións de menores en museos, que haxa unha intervención musical organizada para que haxa unha representación do que exactamente está no museo e non simplemente un concerto desvinculado do que é o propio obxecto que ten o museo en sí, neste caso o Museo de Historia Natural, pois sí que non é algo tan frecuente, nin eu, que polo menos eu, que tampouco é que son un máis experto, pero que nunca tivera visto neste caso, de agradecer e de non é moi frecuente, sin duda non é moi frecuente, e era algo que o director do Museo de Historia Natural nos incidía, non facer un concerto sen máis, senón ir máis alá, buscar a cuestión pedagóxica no noso alumnado e tamén ver esos elementos da natureza aplicados a través dun instrumento en idades temperás. Hai que recordar que os alumnados da orquestriña son nenos e nenas de 8 a 12 anos. Son moi pequenos e que se den conta de que son capaces de facer cos seus propios instrumentos é increíble. E o seguinte que vimos a presentar e que fixemos foi a nosa primeira andaina musical, que participou Rubén, por certo. Desenvolveuse na finca Vista Alegre, finca do Espiño, Igrexa do Carme de Abaixo, en definitiva por toda a contorna do Sarela, e a idea, houve diferentes actuacións musicais ao longo desta andaina, e era mezclar música con natureza,
que é algo que nos parecía moi interesante tamén para o noso alumnado. Non sei se queres decir algo que te pareceu. No, xa, podese conectar coa seguinte, que creo que foi o concerto no Castiñeiriño, que parte tamén das actividades da escola que están vencelladas a expandir a linguaxe musical entre a cotidianidade dos barrios de Santiago, que é unha parte moi importante do traballo na escola. Unha é o traballo diario cos alumnos, que son de toda a contorna da cidade, e outra é conseguir levar a música que ali se practica e a experiencia musical a todos os distintos barrios a través das distintas actividades que vai executando a escola ao longo do curso académico. Bueno, pois xa presentou Rubén este concerto para a veciñanza, neste caso para o barrio do Castiñeiriño, e participaron a bandiña, a banda e a agrupación de música tradicional no antigo colexio Ramón Cabanillas. E xa para ir rematando, a Escola Municipal de Música participou tamén na 7ª mostra do Eixo Atlántico, que se celebrou en Ferrol, e participamos con 2 alumnos de piano, neste caso Estela Pereira e Arturo Rodríguez, que representaron tamén ao Concello de Santiago, xunto co Conservatorio, en outras modalidades. E o seguinte ten que ver co Festival de Música en Movemento, donde non pasa nada, donde o alumnado máis cativo, o Departamento de Música en Movemento, son os nenos de 3 a 7 anos, fan o seu propio festival. En este caso, pois, iba un pouco a temática sobre o universo, a creación dos planetas, todo isto desde un punto de vista moi musical. Rubén tamén estivo presente, e constame que lle agradou moi. Sí, a verdade é que, bueno, nas mostras do Eixo Atlántico foi ademais onde non só a Escola Municipal de Música, son tamén o Conservatorio, foron premiados na celebración. Bueno, pois a verdade é que de agradecer eses premios como cidade, xa non só como Escola Municipal de Música, para os grupos e para os rapaces que fixeron as actuacións. E xa para rematar, son estas as audicións do terceiro trimestre, que foron o pasado 6, do 6 ao 10 de xuño. E xa chegamos ao festival de fin de curso. E non sei se queres facer unha introducción. Non, é mellor que xa presentes ti, despois pasamos xa directamente ao verán. Moi ben. Bueno, único, simplemente decir que, bueno, a movida, a época da movida, lonxe dos seus excesos, pois foi unha época marcada por un poder creativo e un desenvolvemento cultural sen parangón no século XX, especialmente nas cidades de Santiago e de Vigo, non? Ese telón reivindicativo e de protesta que presentaban as súas obras constitueu unha recuperación dun dos valores piares da arte, non? Decir que intentábamos conseguir con este festival e que o que fomos traballando ao longo deste trimestre e do anterior tamén, pois era a creación e o desenvolvemento artístico, o esquecemento dos prexuicios e tamén a reivindicación e protesta, pero a través da arte. Decir tamén que con este festival aspira a ser o derradeiro deste ciclo de festivais dedicados á música galega, que comezou no 2018 coa Muller Galega na Música, continuou no 2019 con 50 anos da canción galega, e este ano, no 2021, coa a movida chega á escola. Este ciclo de festivais obedecen a unha necesidade importante que decidimos afrontar dentro do claustro de profesores da Escola Municipal de Música, coa intención únicamente de sementar canto menos un pouco de inquietude entre o noso alumnado, e queremos que o conseguimos, polo cal estamos moi contentos. Indicar un pouco como vai ser a organización deste festival. Na Escola Municipal de Música hai moitas agrupacións, demasiadas, entón é difícil organizar todo isto. Entonces o que fixemos foi dúas grandes agrupacións. A primeira delas está formada por os alumnos de bandiña, de banda e de agrupación de música tradicional, xunto con todos os coros que hai na escola, coro de nenos, de nenas, infantil, juvenil e coro de adultos, todos no escenario, máis de 150 persoas no escenario con esta agrupación. E o repertorio, se queredes falamos un pouco do repertorio que imos a facer, se vos parece. Esta agrupación en concreto vai a facer Tú al monte, yo al mar, que é un tema, como coñeceredes, de Aerolíneas Federales, da época de Rosa Costas, que se caracteriza por unhas guitarras moi potentes e unhas letras bastante surrealistas. Por outro lado, continuarán con Algún día caeré, que é un tema do grupo vigués Los Cafres,
cun sentido cargado de punk. E a cumbia china dos Resentidos, os Resentidos pois, é un dos grupos con máis personalidade da movida galega, sen ningún tipo de dúbida, que miraba atentamente hacia o rural e tamén hacia o tradicional, que utilizaba moitísimo a retranca. E que ao mesmo tempo pois, introduceu instrumentos como a gaita, que neste tipo de ámbitos estaban bastante olvidados ou esquecidos. Continuarán tamén, e para acabar esta gran agrupación, farán Galicia Caníbal, tamén dos Resentidos, que probablemente o tema máis importante deste grupo vigués liderado por Antón Reixa, que hoxe está convertida case nun himno. A segunda gran agrupación que se formará na escola estará formada pola orquestra infantil, pola orquestra e polo combo de música moderna, tamén igualmente acompañado de todos os coros dos que dispón a Escola Municipal de Música, e interpretarán Carabás, de Germán Copini, que é unha das voces máis carismáticas do pop galego, membro de Siniestro Total, de Golpes Bajos. Este tema en concreto é da súa época en solitario. Continuaremos con Soy una Pun, que é unha das pezas máis representativas do grupo vigués Aerolíneas Federales, Malos tiempos para la lírica, e remataremos xa pois, con Miña terra galega, como non podía ser de outra maneira, que é outro dos himnos da movida, que está encumiado por Siniestro Total e que conforme avanzan os días parece que está máis presente que nunca este tema. Este festival estará presentado por Xurxo Souto, estades todos convidados, o próximo 21 de decembro no Auditorio de Galicia, de xuño, de decembro, perdón, din datos hoxe, 21 de xuño no Auditorio de Galicia, ás 7 da tarde na Sala Ángel Braje, todos convidados, e animámosvos a que veñades caracterizados, vestidos dos anos 80 e con referencias á movida. Así van a vir os músicos e así están informadas as familias de que nos gustaría que viñeran vestidos para a ocasión. Exacto. E, pola miña parte, encanto o festival, nada máis. Non sei se quer decir algo máis. Nada, simplemente que a proposta nace neste caso do equipo da escola, do equipo pedagóxico. Eu creo que moi ben acaído, porque ademais, como ben dixeches, en Santiago, tamén en Vigo, pero os anos 80 e 90 forman parte da caracterización actual da cidade, en canto que Santiago destacou como cidade universitaria a partir dos anos 80, que é cando todas as clases traballadoras comezan a acudir á universidade, se forma ese gran familia, sobre todo a xeración de túa, Bea, de miña nai, etc., empezaron a ir á universidade e a partir de aí tamén os seus fillos e demais. Entón, comeza un vínculo moi importante de toda a Galicia con Santiago, xa non só por ser a capital, senón por ser a cidade dos estudos da maior parte dos galegos. Despois, crearonse outras universidades e demais. Ese período estivo moi marcado pola música que se vivía naqueles tempos, que é a música que se verá nese festival. Tamén, entón, produce un certo vínculo xeracional entre a xente que, digamos, creou moita boa parte do que é a cosmoloxía do Santiago daquela época e que repercute no que se ve hoxe en día, porque tamén foron os que deseñaron a cidade que hoxe se ve, tanto no Concello como na Xunta de Galicia, que se creou, empezou a nacer cos funcionarios que se incorporaban neses anos, e, por tanto, forman parte do que hoxe en día é a cidade, e que crearon ese tipo de música e desenvolveron, o ambiente da época. E nada. De esa maneira, además. Sí. Con respecto a que falamos dos eixes temáticos que sempre se vinculan aos festivais, non? Sempre nos interesa que a programación, cando se deseña, que teña non só o elemento interpretativo, non? Sino que, de alguna maneira, haxa algo máis, non? Que se reforce ou se amplíen outros contidos que son interesantes para que os nenos se formen. E este festival en concreto, como todos os demais que se desenvolven cando están todas as agrupacións, é moi interesante, porque a Escola de Música, como sabedes, colle alumnado desde os 3 anos hasta 90 e moitos, non? E en ese festival é moi interesante ver a concentración, non? De todos tocando con distintas edades, con instrumentos diferentes, e entonces velos en un auditorio, non? Con ese escenario tan grande, e velos ali concentrados é unha experiencia realmente moi interesante, maravillosa, non? E todo o traballo que hai detrás, non? Por iso que, de alguna maneira, tamén esta roda de prensa é para visibilizar, non só anunciar que se vai a facer, sino, de alguna maneira, agradecer todo ese traballo tan importante que se está desenvolvendo desde a Escola Municipal de Música e que nos, desde o Departamento, estamos sempre traballando codo a codo con eles para que estas actividades teñan
teñan éxito, non? O exemplo é o que acabamos de ver, no PowerPoint que acabamos de ver da trayectoria deste curso, a cantidad de actividades que se desenvolven, ese é un esforzo inmenso, porque hai que pensar que aparte do que acabamos de ver, hai actividade diaria da escola, o que é a impartición de clases puras e duras, de linguaxe musical, de instrumento, de coro, etc. Pero sempre no proxecto educativo da escola, e era a nosa fixación sempre era que a Escola de Música ten algo máis que ofrecer. Non só a formación musical propiamente dita, sino de alguma maneira abrirse, que a Escola de Música se abra á cidade e que de alguma maneira podamos de alguma maneira brindar este servicio municipal para distintas actividades. A colaboración con entidades, con institucións, por exemplo, temos de veciños ao Museo de Historia Natural. Era obligatorio facer algo con eles, entón por eso se diseñou eses concertos. A aula hospitalaria do Chus, igual, para nós é importantísimo facer chegar onde eles non poden, porque non poden sair, nos levarlle a música ali. E así sucesivamente, intentar a colaboración coa Xunta de Galicia cando foi a celebración do Día do Neno, nos de alguma maneira sempre nos abrimos e estamos dispostos a colaborar. A cidadanía nos interesa especialmente levar a música aos barrios. Esa é unha iniciativa que tamén a Real Filarmonía de Galicia implementou desde hai uns anos e nós tamén o estamos facendo. Chegar tamén a outros sitios onde hai nenos que poden ser susceptibles de que teña formación musical, os nenos máis pequenos que temos nas escolas infantis municipais e as consistenadas co consorcio. A vinculación con servicios municipais que xa temos, a colaboración que establecimos coa ludoteca, a ludoteca das Fontiñas, ten que mirar tamén para a Escola de Música e a Escola de Música ten que mirar para a ludoteca e facer simbiose de actividades comuns. E iso é un pouco a idea, que todo este interconectado, porque non podemos traballar de forma illada, sino que todo debe enriquecerse con todo, retroalimentarse. Xa só nos queda a última parte desta rolda de prensa barra conferencia, que é a produción de verán da Escola Municipal de Música. Entón, a novidade con respecto a isto é, en primeiro lugar, a súa existencia, e a segunda, pois, explicar un pouquinho en que consiste. Hai apoio de percusión para a roda, non pasa nada. En primeiro lugar, o lugar de celebración é no CIP Apóstolo Santiago, nas instalacións do que foi tamén no seu momento a Escola Municipal de Música, aproveitando que se dá unha simbiose moi boa entre esas antigas instalacións que siguen estando aí, funcionando como colexio, e as instalacións que ten o Departamento de Mocidade dedicadas ao ámbito musical tamén na Almáciga, que permiten desenvolver especificamente un obradoiro de produción musical para que os alumnos da escola que tradicionalmente desenvolven ali os seus estudos fagan un obradoiro centrado xa no que é a produción musical propiamente dito, coñecer secuenciadores, tarxetas de so, micrófonos, actuación en sala, música moderna, etc. Esa é a parte dedicada a xuvenil, e a outra é facer que sería un campamento de verán de ámbito lúdico-educativo nas instalacións do Apóstolo Santiago, con 45 prazas en dúas quendas bisemanais para o mes de xullo. Non sei se queres explicar así un pouquinho. Sí, únicamente engadir que o obradoiro de produción musical estará impartido por Adrián Saavedra, que é mestre da Escola Municipal de Música, mestre de piano, premio Martín Kodax no 2019, se non recordo mal, productor de Anastasia Sacher, de Abraham Cupeiro, agora tan de moda, que saiu na Resistencia o outro día. Un auténtico fenómeno, Adrián, é eso, que habrá dous grupos, un de 13 a 17 anos, de luns a venres de 11:30 a 1:30, e outro de 18 en diante, de 9:30 da mañán a 11:30. Despois o laboratorio sonoro, que é a parte infantil, que se dedicará, como digo, nas instalacións do Apóstolo, vai dedicado a nenos de 3 a 12 anos. Ata cuyas 45 prazas, tanto esta actividade como a anterior son gratuitas. Abriuse onte, como se a diversos colexios. Ata o 20 de xuño. Ata o 20 de xullo, para que fagan as inscripcións
na página web da escola a través dun procedimento que se abriu exprofeso. Nada máis, non sei se queres engadir algo máis sobre isto. Pois nada, que é a primeira vez que se fai na Escola Municipal de Música actividades en xullo, que eu creo que enriquece e complementa a oferta educativa que xa é moi ambiciosa da Escola Municipal de Música e que animamos a cidadanía que queira participar a que participe e que seguro que pasarán un bo rato. Grazas. Non sei se hai alguna preguntiña por aí ou alguna intervención dos nosos queridos xornalistas. Bueno, falaba esa hora de programación de conciliación, un pouco, saber si se vai atender esa solicitud que fixou a Federación de AMPAs de que se faga unha programación anual de todos os programas de conciliación, tanto de verán como de Semana Santa. Esa línea que se ha anunciada, efectivamente, está se levando en paralelo a implantación do programa de verán deste ano, que, dado que, tendo en conta a situación que se produciu a nivel económico e inesperada, da guerra de Ucrania, inflación de precios e demais, preferimos facer un spin-off de carácter gratuito para este ano, igual que fixo o Estado, facendo un decreto de medidas de apoio, de contención dos efectos da inflación nas familias, sacando un programa para este ano que tivese un carácter gratuito, permitise que as familias de Santiago tivese unha contención económica por esa parte a hora de enfrontar os gastos con un apoio, mesmo o carácter que teñen, por exemplo, as actividades que se van sacar desde a Escola Municipal de Música, o cal non quita que se mantén a liña de traballo do Departamento de realizar un programa plurianual que precisamente permita anualizar e facer un programa conxunto, como xa existe, se implantou na Ludoteca Municipal, xa está funcionando este ano, respecto das actividades de conciliación que se realizan nos centros de educación infantil e primaria. Unha pregunta de Rosa Martínez da Voz. Así que se empezar as actividades de conciliación de verán en centros educativos, os pais non saben aínda se terán plaza. Cando farán públicas esas listas? Pois, como dicía, agora mesmo o Departamento está traballando na resolución e publicación das listaxes. Nese sentido, teño que dicir que varios dos concellos de Galicia están traballando agora mesmo na publicación das listaxes definitivas de verán en paralelo a Santiago. Efectivamente, compartimos ese momento de tensión que supón para moitas familias o momento de planificar a conciliación de verán, de todos os múltiples programas que se lanzan. Este ano, ademais, eu creo que hai por parte das familias que se incorporan moitas delas dentro do mercado de traballo. Os ERTES xa están case esquecidos, pero tamén, á súa vez, hai moitas ganas en moitas familias de que os nenos fagan a actividade de verán con outros nenos e deixen atrás grupos burbulla, máscaras, todo ese ambiente que non era precisamente o máis pedagóxico e o máis adecuado para a sociabilización dos cativos e que desexan e están levando adiante, buscando espazos onde os nenos poidan sociabilizar de forma axeitada. Ese é tamén o compromiso do Departamento e de aí que desenvolvamos todas estas liñas, sacando este ano plazas reforzadas para o servizo de centros de educación infantil e primaria, sacando por primeira vez o programa de agosto, é o primeiro ano co que funciona a ludoteca, con que engade 73 plazas máis que permiten conciliar e tamén ofrecer espazos con unha programación lúdica e pedagóxica concreta e desenvolvida respecto para os nenos de Santiago, e tamén este programa da Escola Municipal de Música. E, lóxicamente, a intención do Departamento é conseguir anualizar todos estes programas e darles percorrido. Como o ideal por parte dun servizo municipal é dispoñer sempre dunha programación ligada a cada un dos servizos que desenvolve. De aí tamén interese, por exemplo, lanzar un ligado á Escola Municipal de Música, como teñen as escolas infantís, coas súas prazas de obradoiros de conciliación que dispón durante o ano en período lectivo pola tarde, en período non lectivo pola mañán, porque permite ofrecer unha pluralidade de servizos que, a parte da función de conciliación, lle permiten ás familias escoller entre distintos, digamos, ítems e características lúdico-pedagóxicas entre os distintos servizos. Por exemplo, un enfoque musical,
un enfoque programático que se dá das escolas infantís que está máis enfocada aos nenos de 3 a 8, os máis pequenos, e que ten unha programación específica. Na ludoteca, que está distribuída desde o punto de vista da creación pedagóxica en liña de traballo de bebeteca, pequeteca e maiorteca. E permite tamén facer salidas a Santiago desde as diversas zonas. É dicir, ofrecer unha pluralidade de servizos que non só cumpre unha función de conciliación que é importante, senón unha dispersión xeográfica e pedagóxica de cada unha das iniciativas. E, ademais, na medida do posible, e é posible debido á gran distribución dos centros socioculturais de Santiago, coa colaboración que mantemos con eles en ofrecer un programa de actividades de verán pola mañán, que esa programación, ademais, sexa específica para cada barrio e que dispoña en cada un dos lugares onde se oferta dunha vinculación específica coa, digamos, cosmoloxía que existe en cada unha das zonas e adaptada a eles. Sobre outra cuestión, a mí me gustaría preguntarle, nos próximos días a oposición denunciou esta situación que nos está aplicando o protocolo da Xunta, o novo protocolo nos centros, en comedores, por exemplo, que se lle permite só con o lavado de dentes, cando se prevé aplicar e por que non se aplicou ata agora? A oposición descoñece a realidade dos centros educativos. Iso é o que ocorre. En primeiro lugar, o lavado de dentes ten unhas características na que influen múltiples factores. Iso pasa tanto nos centros nos que presta o servizo o Concello como nos centros nos que prestan o servizo outras entidades, como as ambas. Unha vez comentaba con López Ferreiro que xaneiro, febreiro, se les tiveran que implantar o lavado de dentes, sairían os nenos ás 7:15 do comedor, da tarde, porque non hai espazos. É un problema recurrente e que se agudiza en pandemia tendo en conta que se mantiña o respeto aos grupos burbulla, que, por certo, siguen vixentes no presente protocolo, o cal é absolutamente inentendible porque implicaría que nun servizo de comedor se tivese que organizar, despois de salir en aula, sen respetalos, facer respetar aos nenos unha norma que non cumplen durante o resto do horario, desvirtuando o que é o carácter universal da pedagogía escolar. Eu, a verdade, non entendo como se deseñou ese protocolo. O protocolo, desde o punto de vista normativo, para a Xunta é meramente informativo, porque, de feito, non é unha norma. É un PDF colgado na página web da Xunta. E, de feito, o que están facendo os directores de cada un dos centros educativos infantil e primaria é adaptar a desescalada da pandemia cada un dos protocolos que sí que están aprobados en Consello Escolar dos seus centros á realidade da desescalada e aplicando e aprobando medidas en coordinación cos seus equipos COVID e co equipo directivo do centro, dando conta aos consellos escolares dos seus respectivos centros en coordinación co Departamento de Educación. En ese sentido, nos mandamos tanto por correo electrónico como por comunicación diaria cal é a previsión de como se vai a realizar o curso ata o seu final, tendo en conta as medidas que se están implantando en cada centro e a súa evolución. Por exemplo, respecto do lavado de dentes, o que se fixo foi unha implantación progresiva do lavado, dependendo de que baños se podían utilizar para o servizo, cando os centros abandonaban a política de grupos burbulla, porque non todos o fixeron no mesmo momento, para que en todo momento o servizo educativo complementario seguise a mesma política que se aplicaba durante o horario lectivo, que é o axeitado. En todo caso, o lavado de dentes, pero tamén está o tema de que as familias poidan acceder ao interior dos centros. Pero iso é un tema que non afecta ao servizo de comedor. Porque o servizo de comedor realízase cando o centro non está en horario de apertura. O servizo de comedor realiza a entrega dos nenos precisamente para o remate do servizo, e a partir de aí empezan as actividades extraescolares. Pero se non se fixa no horario de apertura dos centros é horario lectivo e horario de apertura de tarde. E así funcionan os servizos complementarios educativos todos os centros respecto da política de apertura de peches e de aperturas e peches. Cada centro educativo ten un director que tamén determina cales son as directrices que marca ese respecto, porque ele é o director do servizo educativo. Entón, bueno, o que diga a oposición para facer, digamos, un politiqueo escolar en vez de política educativa non alcanza este departamento. Tamén pedirán no próximo pleno que interveña o alcalde no proceso de limitación dos comedores escolares. O certo é verdade que se está dialogando bastante no tempo. Vostede mesmo nunha roda de prensa hai uns meses dixo que faltaba moi pouco, pero seguimos agardando. Os pregos están feitos e os servizos complementarios que teñen que informar eses pregos están traballando no tema, é o que lle podo dicir. Entonces, por
non está bloqueado, está en proceso de salida. Bueno, eso tamén o expliquei varias veces. É un servizo que plantea unha certa complexidade, no cal se realizou un traballo informativo importante, e que dentro do proceso que está levando adiante o Concello de Santiago, ademais, no cal se está levando a implantación da administración electrónica en todos os procesos, iso implica tamén a redefinición de moitos procesos internos. Pero non hai un bloqueo específico, o compromiso do Concello é precisamente sacar adiante, desde logo, o Departamento de Educación. Xa lle digo, traballo que realizamos día a día no Departamento e no Concello, o compromiso de todo el é sacar adiante os pregos necesarios. E, polo menos, mire, eu o que lle podo decir é que todos os pregos que sacamos a licitación chegaron ao xudicatario, porque se lle teño que empezar a contar o que se liou ca Escola Municipal de Música, cando algúns dos partidos que falan de incompetencia liaron ca Escola Municipal de Música, esta roda de prensa non dura 3/4 de hora, dura 3 horas. Bueno, eu creo que a quen presentou unha ludoteca facendo a presentación antes de ter o servizo debería medir un pouquiño máis esas palabras, nada máis.